Cando vostedes me digan, Sí? Bueno, pois moi bons días. Moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa na que imos dar conta dos asuntos que imos levar ao pleno, pero se me permitides, antes de nada, eu quixera que as miñas primeiras palabras nesta rolda de prensa fosen para lamentar a situación que están atravesando os usuarios do primeiro tren Abril que estaba chegando a Ourense, que está parado a uns cuantos metros da vías en que se lles ofrece a solución desde fai un certo tempo aos usuarios. O que desexaríamos, o que nos gustaría é que entre todas estas polémicas inventadas coas que nos agasalla últimamente o Goberno de España, pois tuvesen un certo momento para dar solución e atender aos problemas reais dos cidadáns da pé. Porque a verdade é que despois de tanto tempo agardando polos trens Abril non son boas noticias que os primeiros viaxes pois xa estén sufrindo estas incidencias. Respecto do contido do pleno, en primeiro lugar, informar que vas a continuar coas comparecencias dos conselleiros do Goberno galego para dar conta das liñas xerais dos seus respectivos departamentos. En este caso, quen vai comparecer no pleno é o novo conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, que vai dar a coñecer os principais proxectos e liñas de actuación do seu departamento a curto e medio prazo. Dentro das iniciativas que imos a levar a ese pleno, en primeiro lugar e dentro do apartado de proposicións de lei, o Grupo Popular solicitará ao Goberno de España que publique de inmediato a normativa que permita pechar as incertezas e a inseguridade que se está a provocar na formación profesional galega a Lei Orgánica 3/2022 de Ordenación e Integración da Formación Profesional, xa que a ausencia desta normativa está a provocar que Galicia non poida iniciar a tramitación da súa propia normativa autonómica. Estamos, polo tanto, diante dunha nova improvisación do Goberno do señor Sánchez, neste caso no eido educativo, e que está a provocar importantes problemas e tensións dentro do sistema de ensino de formacións profesionais, un ámbito que en Galicia está a vivir unha importante evolución tanto de alumnos como de materias impartidas. Porén, a día de hoxe, a poucos meses de que comece un novo curso escolar, o Ministerio aínda non publicou a normativa básica necesaria para a posta en marcha dos novos currículos e os catálogos de ofertas da formación profesional. En concreto, o Ministerio ten previsto modificar 179 reais decretos nos que se establecen os currículos básicos das ensinanzas de formación profesional que afectan a máis de 200 ciclos e cursos de especialización. Lamentablemente, o Ministerio está incumprindo os seus propios prazos, xa que fixara o día 1 de setembro do pasado 2023 como data límite para algúns destes trámites, o que está a provocar importantes problemas de organización nos centros que deben impartir estas ensinanzas. Consideramos intolerable que o Goberno central poña en risco o modelo de éxito da formación profesional de Galicia, polo que resulta fundamental que cumpra de inmediato coa súa obriga e publique canto antes os novos currículos e os decretos correspondentes. A segunda proposición non de lei que o Grupo Popular vai levar ao pleno da vindeira semana ten que ver co compromiso asumido polo Goberno central de dotar de redes de comunicación de nova xeración a toda Galicia, tendo en conta, por certo, as súas características orográficas e sociodemográficas e o investimento de fondos europeos do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. Dende o Grupo Popular pedimos que o Goberno do señor Sánchez cumpra os compromisos que asumiu de forma unilateral para levar a cobertura de redes fixas ultrarrápidas de máis de 100 megabytes a todo o territorio español e unha cobertura 5G sen interrupcións nas zonas urbanas e grandes vías de transporte antes de que remate o ano 2025. Para isto, compre recordar que conta con máis de 4.300 millóns de euros de fondos europeos dentro do programa de universalización de infraestructuras digitais para a cohesión, unha capacidade orzamentaria inédita que non tiveron outros gobernos para dar resposta aos retos de conectividade de España e Galicia, especialmente nas zonas rurais. O obxectivo asumido polo Goberno de Sánchez era que este programa estivera rematado en 2025, pero consideramos que para iso non será suficiente coa publicación das correspondentes convocatorias de axudas, senón que será necesario mellorar a xestión das actuacións para evitar que as zonas que actualmente teñen previsión de cobertura con algunha das convocatorias estatais non queden finalmente sen cubrir por incumprimento dos obxectivos dos grandes
operadores a causa das características orográficas e sociodemográficas específicas que presentan moitas comunidades, neste caso, pois a galega, pola súa especial dispersión poboacional, como todos coñecemos. Xa para rematar, dentro do apartado de preguntas ao Goberno, dende o Grupo Popular nos imos interesar polas seguintes cuestións. En primeiro lugar, sobre as consecuencias que para os veciños da área de Vigo está a ter o peche do aeroporto de Peinador, a pesar da boa disposición amosada pola Xunta de Galicia a ofrecer transporte directo entre o aeroporto vigués e o Rosalía de Castro en Santiago. Unhas consecuencias negativas que xa non só sufren os veciños da área de Vigo, sino que ademais se están estendendo aos propios usuarios do aeroporto de Santiago debido pois aos paros convocados polos traballadores deste aeroporto que están denunciando que non se preparou pois non se tomaron as medidas necesarias para minimizar a carga de traballo extra que supoñía o peche do aeroporto de Peinador. En segundo lugar, pois pediremos unha valoración ao Goberno galego sobre o incremento de criminalidade experimentado en Galicia no arranque do ano, segundo os recentes datos feitos públicos polo propio Ministerio do Interior. En concreto, estamos a falar de que no primeiro trimestre deste ano producíronse en toda Galicia 23.058 delitos, un 3,2% máis que os que se cometeron no mesmo período de 2023. En consecuencia, estamos a asistir a un alza de criminalidade na nosa comunidade, fundamentalmente motivada, entre outras, pola subida dos ciberdelitos, que subiron un 18,6%, e o que nos parece especialmente preocupante das agresións sexuais con penetración, que aumentaron un 27,9%. Por último, cuestionaremos ao Goberno galego sobre os resultados da inclusión de novas vacinas no calendario para toda a vida. Estamos diante dunha decisión pioneira que aumentou a protección contra algunha das enfermedades infecciosas que se poden previr mediante a inmunización e que converte a Galicia nunha das rexións co calendario de vacinación máis completo de todo o mundo e, polo tanto, esperamos que o Goberno galego nos faga unha valoración ao respecto destas medidas. Pola miña parte, non hai moito máis, simplemente poñerme a vosa disposición por si queredes formular algunha pregunta ou solicitar algunha aclaración. A negativa do ministro Puente o traspaso ou rescate da AP9 debería impulsar o presidente Rueda unha postura de país, facer unha fronte común para demandar estudiante de Pedro Sánchez? Bueno, o presidente Rueda creo que foi moi claro nos seus plantexamentos. Xa existe unha postura de país. Foi unha postura aprobada por unanimidade en distintas ocasións neste Parlamento. Nos non modificamos ese plantexamento. Foi unha postura que, ademais, os dous grupos que conforman a minoría ou a oposición neste Parlamento tamén ratificaron a medio de 2 pactos de investidura. O primeiro deles xa sabemos que se incumpliu, o segundo nos comunicaron esta semana que xa se producen tamén os primeiros incumplimentos despois das declaracións do ministro e, polo tanto, o que pedimos é seriedade. Nos o que estamos a agardar é que se concrete a gratuidade da AP9 que prometeu o señor Besteiro durante a campaña electoral e que se concrete a transferencia da AP9 a Xunta de Galicia, tal e como acordou este Parlamento e tal como estamos pendentes de que se tramite na proposición de lei que trasladamos ao Congreso dos Diputados e que está pendente da súa debate e tramitación. Bueno, comentou yo a vostedes. E iso é o primeiro comentario que teño que facer, non? Non me parece que sea actuar con demasiada lealdade institucional e parlamentario que nos teñamos que enterar dunha proposta, dunha declaración institucional, nunha rolda de prensa xusto despois de que se teña celebrado unha xunta de portavoces na que non se dixo absolutamente nada sobre ese tema. Non parece que sexa a menor maneira de procurar un consenso en relación a unha declaración institucional que, en todo caso, non coñecemos. Estaremos atentos a cal é o contido da mesma e, a partir de aí, a valoraremos. Comprenderá que é moi difícil que me posicione sobre un texto que descoñezo. A partir de aí, eu creo que condenar os insultos a esposas ou familiares de políticos é algo que levamos defendendo
dende o Partido Popular dende fai moito tempo. Nos creemos que as familias deberían de estar fora da política. Todas as familias de todos os partidos políticos. E, polo tanto, salvo que se produza algunha actuación pública que mereza valoración per se, independentemente da condición dunha persoa, pois non parece razonable que se fagan ese tipo de sabrutos. En todo caso, si compre recordar que as esposas de ningún político ou os esposos de ningunha política son institucións e que en calquer caso non deberían de ser utilizados para a confrontación política. En todo caso, nós sinceramente creemos que o que hai que pensar é nas galegas e nos galegos. E que o que hai que pensar é nos intereses galegos en todo o mundo. Así que, sinceramente, a min me chama a atención que nunha rolda de prensa se nos chame a pensar nas galegas e nos galegos por parte dun grupo que non sei se estaba pensando niso cando se insinuaban os consumos de estupefacientes dun presidente dun país, mentras o presidente Rueda, por certo, defendía os intereses dos galegos nese país durante unha visita institucional ao mesmo. Eu creo que non vale todo en política e creo que a diplomacia española non debería ser utilizada para a polarización política cara a lograr un resultado electoral a través da búsqueda desa polarización e desa confrontación. Nos parece que esa é unha de tantas cousas que deberían de cambiar na política española, que debería de pensar un pouco máis nos intereses dos cidadáns aos que me refería ao principio da miña intervención e non aos intereses partidistas de calquera organización, incluída a que neste momento ocupa o Goberno de España. Sobre o pacto pola lingua que ofreceu o conselleiro no último pleno, os grupos da oposición sin que desde entón tiveron máis noticias do tema, non sei se vostedes como portavoz do grupo mayoritario ten constancia de que se vai intentar negociar algo a nivel parlamentario ou se vai falar? Bueno, eu teño constancia da oferta que se fixo nesta institución, no Parlamento de Galicia, durante a última comparecencia do propio conselleiro. E a partir de aí, entendo que estes días, iso creo que estou seguro que non é preciso un pacto porque estaremos todos de acordo, pois a Consellería de Cultura estuvo, de Cultura e Lingua e Xuventude estuvo centrada, verdad, en celebrar adecuadamente o Día das Letras Galegas, que nos parece que, en fin, é un punto de partida para o consenso francamente interesante. A partir de aí, pois será o conselleiro que determine cales son as fórmulas máis axeitadas para ir avanzando nas propostas que se queran facer nese pacto e debo lamentar, unha vez máis, que a resposta que se obtén por determinadas organizaciones á proposta dun pacto é pedir a derogación da normativa existente. Non parece que se sexa, digamos, a actitude máis constructiva posible se realmente queremos mellorar a situación da lingua en Galicia. Algúns levamos moito tempo traballando nese sentido, creo que con notable éxito, pero somos conscientes de que sempre existe un marxe de mellora e sería desexable para seguir mellorando que o fixéramos todos da man e non xa evidenciando vetos e derogacións dende o minuto 1 dunha proposta de acordo e negociación. Algúnha outra cousa? Pois un placer como sempre, vémonos na seguinte.